O Grupo de Emerxencia Supramunicipal e a Brigada de Obras de Muros permaneceron toda a fin de semana movilizados para facer fronte ás numerosas incidencias que o temporal deixou ao seu paso. Pistas intransitables por mor da chuvia e mesmo vivendas incomunicadas foron tan só o inicio dunha longa xornada que rematou co derrubamento de parte dunha antiga nave en ruínas que ocasionou danos en 3 vehículos que se atopaban estacionados. E o domingo tivo lugar ese derrube aquí na zona do Cabo, derrube de dunha parede que era un resto de unha antigua nave de autobuses, un derrube que dañou 3 coches, 3 vehículos, estivo, como digo, o GES ali atendendo a situación, a Brigada Municipal e a Policía Municipal tamén. A Brigada vallou toda a zona para que non haxa risco, para que ninguén se achegue en caso de que haxa algún desprendimento que non cause problemas, e a Brigada Municipal está facendo algunha actuación ali porque tamén se dañou unha canalización de agua de pluviais que había ali e tamén están arreglando un pouco isto, non? Os servizos técnicos estudan agora as medidas a adotar, posto que aínda que non se trata dunha propiedade municipal, é preciso acometer unha actuación de urxencia. Na mar, a situación tamén se complicou cunha manga mariña que ocasionou importantes desperfectos na zona da lagoa de Xalfas. A parte disto, foron os servizos técnicos do Concello a valorar a situación. Estás estudiando a ver dende o Concello que se pode facer, tendo en conta que non é unha propiedade municipal, pero é un caso de emerxencia, entón estamos vendo que actuacións se poden facer, sobre todo para garantir a seguridade daquela zona e que non cause máis daños. A parte disto, tamén houve, como xa saiu en algún medio de comunicación en días anteriores, unha especie de tornado, unha manga marina que fixo tamén moito destrozo na zona de Xalfas, arrancando moitos árbores e incluso tirando o tendido eléctrico. Tamén o GES se tivo que mobilizar unha vez máis e así algunha que outra incidencia.